Señora consellera, si os deputados e diputadas vostede di que actuamos como suíces, ven, a comparación é que o goberno galego actúa como Deus, porque xa non necesita nin consultar, nin de abogados, nin de fiscais. Toma decisión soliño, inda por riba ven aquí a falar de que somos os demais os que non estamos dispostos a dialogar. Mire, na lei do solo, eu creo que xa hai unha disposición a dialogar para solucionar un problema concreto que nos preocupa a todas e a todos, que é o problema da cidade de Vigo. Un problema que non o provocamos os cidadáns e as cidadáns, pero que agora temos que darlle unha resposta. Pero non se pode dar unha resposta baixo un prisma único, dicindo o esto o non é nada. Por lo tanto, creo que dentro da comisión que está levando a lei do SO, da ponencia, todos estamos dispostos a falar e a solucionar este problema, pero non a entregar un cheque en blanco ao Partido Popular, porque despois sabemos o que ocurre, temos experiencias de sobra. Ata tal feito que se chegou a pedir en ponencia que participara a propia consellería para poder salvar eslabóns e debater hasta o final unha fórmula, pero vostedes teñen toda a prisa do mundo, queren meter no próximo pleno e non teñen tempo para debater algo tan importante. Simplemente pola vía dos feitos consumados e actuando como Deus, vostedes nos impoñen a súa religión. E iso é realmente o que está ocurrindo. Falaba vostede agora do tanque de tormentas que se vai a poñer en Oleiros para dar continuidade ao plan de saneamento do Burgo. Eu espero que non sea como todos os tanques de tormentas que teñen vido este Parlamento por mal funcionamento, deficiencias, como ocurre, pois, por exemplo, en Ferrol, non? Donde nin siquera hai unha separación entre as augas domésticas, industriais e as augas brancas, con lo cual é moito peor aínda a actuación casi que non actuar, porque ao final non existe tal depuración e todo volva a ser propaganda. Pero tampouco me contestou si a Xunta está actuando para dar ou investigar as responsabilidades que hai no mal funcionamento da DAR de Ferrol. Comenta tamén que para a Ría de Pontevedra hai un investimento só para a redacción do plan de saneamento de 1 millón de euros, e 1 millón de euros que van a emplear para facer un plan que non vai servir, porque o máximo a infraestructura máis contaminante da Ría de Pontevedra vai a permanecer na Ría de Pontevedra contaminando a propia ría. Por lo tanto, nos volven a tomar o pelo. Nos volven a tomar o pelo. Non hai xustificación para a prórroga de ENCE. É incompatible coa calidade de vida, é incompatible co medio ambiente, é incompatible coa recuperación do marisqueo na ría. É unha indecencia política e é máis indecencia política facela como se fixo. E veñen vostedes aquí a falar de acordos. É indecente que dende Madrid un goberno que está dando os últimos suspiros, que está morto, un presidente que xa non vale, que nin ten o valor de presentarse, si ten o valor para unilateralmente impoñerlle a Galiza e a Pontevedra semellante animalada e semellante despropósito dende un punto de vista medioambiental. Pero tamén decía, 800 empregos, non se sabe cantos empregos ten ENCE, suben cando interesa e cando non interesa baixa, pero o certo é que ENCE non está creando riqueza na Ría de Pontevedra dende hai moitísimos anos, que non crea postos de traballo e que non mellorou para nada a industria, ni mellorou a calidade do seu traballo, nin siquiera aposta por acabar o ciclo productivo do papel en Galiza. Fala dos ríos, da limpeza dos ríos. Eu lle preguntei, a protección das especies de ribeira se están acabando? Están abandonando totalmente os ríos, por eso aí estas inundacións. Hai que manterse, vou rematando, a protección do espacio. E xa, para rematar, quero tamén aclarar que sí é certo que falo de cousas que teñen que ver coa competencia de outras consellerías, pero que a Consellería do Medio Ambiente ten que actuar, non pode pasar, porque o plan de transporte da Xunta de Galiza sea o vehículo individual. Aí ten moito que falar se falamos de cambio climático, se falamos de loita contra a contaminación do aire. Como a Consellería non ten nada que falar? Como que non ten nada que falar respecto da lei do solo, do patrimonio, de ENCE, de Sogama?
La política forestal, todo eso ten que ver con medio ambiente. Y sin embargo, vostedes, ahí parece que eso no le pertenece. Favor. Remato. Estou de acordo con que hai que legislar para evitar o maltrato animal, que ten que estar castigado, pero tamén deberían vostedes evitar o maltrato humano a través dos recortes en sanidade, educación, acceso a enerxía ou alimentación. Nada máis. Gracias, señora Martínez.